Había unha vez un rei que recibeu de agasallo. Había unha vez un rei chamado Roi, Sole, conta ben. Había unha vez un rei chamado Roi que recibeu de agasallo un boi, un gato que recibeu un zapato, un elefante que recibeu un guante, un panadeiro que recibeu un sombreiro, un doctor, un tambor e un rato chamado Ron que recibeu de agasallo un león. Como se vos quedou o corpo? O rei, entusiasmado, feliz, mandou ao cociñeiro que preparara no boi. O gato meteuse a dormir no zapato. O elefante fixo forza e rompeu o guante. O panadeiro colocouse o sombreiro. O doctor, que daquela os tempos dos doctores eran outros, tocou o tambor e o rato mirou a león e dixo: «Oia, e agora que fago eu contigo?» Pero como os regalos hai que leválos sempre para a casa, o rato dixo: «Pois imos para casa». E alá que marcharon os dous. O ratiño por diante, tipi, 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 e o león detrás, xa, xu, xa, xu. Así chegaron a casa do rato e ali comenzaron os problemas desta historia. Porque como son as casiñas dos ratos? E os leóns, «Oia, penso, león, que aquí non vas a entrar, Pero tamén penso que con esas gadoupas enormes que tes podes sacar as unllas así para fora e agrandar a casa, Veña, comezamos a nosa amistade forte, Así, facendo obras». E obras fixeron. O león agrandou a casa e entón entrou dentro e o ratiño entrou por riba e deitouse a dormir aquí, colocadiño na melena do león, quentiño, quentiño, ata que pola mañá o sol levantouse e soltou unha raiola así, tchuc, xusto no ollo do rato que dixo: «Ui, sol, móvete de sitio». Pero o sol xa sabemos que vai por onde lle peta, así que o sol seguiu no mesmo lugar. Así que o rato levantouse e fixo a súa rutina de exercicios. Pero o león... Se hai algo que molestas cando ti estás así en pé e os demais están a dormir. Así que o rato foi xunto ao león, meteuse pola melena e ali na orella do león: «Levántate!» O león levou un susto no corpo. Que acontece? Que acontece? O mundo inteiro está por ali e ti a dormir. Ala, veña, vamos a xogar. A mí non me gusta xogar. Onda, mira o que di este, que non lle gusta xogar. Buah. Xogaches alguna vez? Non. Entón, como podes decir que non? Anda, veña, vamos, pasa para lá, pasa. E ala que foron, o ratiño por diante, tipi, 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 e o león detrás, xa, xu, xa, xu. Así chegaron ao bosque, e ali no bosque había unhas pedras, e dixe o rato: «Veña, león, vamos a saltar as pedras». A mí non me gusta saltar pedras. Que? Como que non te gusta? Pero, mira, que pesado, anda, non podes decir algo que non se ainda non o probaches, salta. E o león saltou. E despois, gustoulle, así que saltou unha vez, e outra vez, e outra vez, e outra vez, e outra vez. Así que dixo o rato: «Mira, e por que non xogamos con este aro?» O león volveu a decir eso de: non me gusta xogar co aro». «Pero que pesado, anda, pasa». E claro, gustoulle, pasou unha vez, e outra, e outra. E cada cousa que o rato decía de xogar, o león, e o rato: «Pero que pesado, como sabes que non te gusta se aínda non o fixeches?» Así que o león foi xogando toda esa mañá hasta que o rato sacou unha flauta e dixo: «Ahora a bailar». E comenzou a tocar, aínda que o león dixo eso de: «A mí non me gusta pesado». O rato tocou: «Badabadabadabadudu, badabadabadudu, badabadabadudu». E o león, ao principio, pero pouco a pouco empezou pupi, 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 e badabadabadabadudu, badabadabadudu, badabadabadabadudu. Bailaron tanto que non se decataron.
de que alguén estaba a mirar, porque xa sabedes que sempre hai alguén a mirar. Alguén que era así grande, con uns tirantes, que dixo: eu son representante de artistas, e sei moi ben cando hai algo que é moi bo. Tedes un futuro por diante, deixádeme que vos represente, porque eu sei moito de isto, a vosa performance é fantástica. E así foi, marcharon polo mundo. Bueno, non sabedes, un éxito, os teatros, todo, pero a taquilla, buf, non plis plas, marchaban todas as entradas, porque os anuncios eran increíbles. O grande león bailador, o gran rato, todo. Bueno, unha maravilla, unha maravilla. Non me vou a estender agora porque non teño tempo, pero todo, revistas, redes sociais, todo, trending topic. Pero un día estaba así o rato, por empezar o espectáculo, xa vestido co seu chaquetiño, o león estaba todo peiteadiño ali, escoitaban como o público enchía o teatro, xa, ali nese minuto de medo, de nervios que sempre teñen os artistas, saíron os dous ali fora e comenzaron. Primeiro os saltos de obstáculos, pasar polo aro que estaba ali todo ardendo, que facía que a xente tivera un medo tremendo, eles tamén, pero facían as cousas porque gostaban moito de estar no escenario. E despois chegou o momento que toda a xente estaba así, esperando. O rato sacou a flauta, e o león se preparou. E todo o mundo na platea bailou con eles. Un estrondo de aplausos, vivas, outra, saían unha e outra vez. Tanta alegría levaba neles no corpo, a mesma que levaba xente. E a mesma que tiñan despois cando empezaron a contar os cartiños que sacaron na entrada. E cos cartiños marcharon os dous para o hotel onde estaban, porque os artistas sempre quedan en hoteles. E alá estaban e dixo eu: mira, rato, eu fai moito tempo que teño ganas de ter unha cousa. E como eu, se vou para fora, vou asustar a xente, que tal se vas ti, colles algo da miña paga e cómprasme, porque eu quero un colar branco con puntiñas. Onda, dixo o rato, que cousas, bueno, eu vou. E o rato colleu as moedas e saleu. E foi por un local, por outro, por unha tenda, por outra. E vai ti saber por qué, pero non había o que León quería. E xa estaba de volta para o hotel, cando pasou por diante dunha casa e escotou unha mamá que decía: Xan! Xa sabedes cando as mamás: Xan! E dixo Xan: que? Pero mira como tes a almofada, ti que pensas que é isto, que é o caixón do lixo, metes todo aquí debaixo. Anda, faime o favor, recolle. E o rato pensou: si todos os nenos debaixo das almofadas meten de todo, igual algún ten un colar como o que quere o León, así branco, con puntiñas. E subiu así pola xanela, meteuse, levantou a almofada e que atopou? Un colar non. Un dente branco con puntiña. E pensou, si todos os nenos e nenas deixan debaixo da almofada un dente así, eu podo facerlle o colar a León. Entón, para que o neno non tivera así unha tristeza por perder algo, deixoulle unhas moedas e marchou. E dende ese día, como o León ten un pescozo así de grande, o rato sai todas as noites, levanta almofadas, recolle dentes, deixa moedas e vai facendo o colar. O sea que xa vos decatastes de que rato estaba falando eu neste conto, a que sí? Pois este ratiño, cando o espectáculo vai ben de taquilla, deixa moedas. Cando non, pois caramelos, bicos, un dibuixo, pero seguramente estades pensando neste momento. E nestes días tamén, porque xusto hoxe no xornal vin que ten un permiso especial, así que todos tranquiliños na casa, porque o rato segue a percorrer as rúas levantando almofadas e deixando as súas moedas. Isto foi o que aconteceu, a ver se o lembrades, o día que un rei chamado Roi recibeu de agasallo un boi, un gato recibeu un zapato, un elefante recibeu un guante, un panadeiro un sombreiro, un doctor un tambor e un rato un león.